coas nosas preguntas con calidade. Hoxe estamos con David Ledo, que é o enólogo de Adega Valdés, unha adega que está situada en Santa Cruz de Ribadulla e que conta co selo de Galicia Calidade. Hola David, que tal? Hola, bons días, moi ben. Como contaba, estamos nas nosas preguntas con calidade, entón a primeira pregunta é saber onde poñedes vos a calidade nesta adega. Pois eu a calidade, desde o punto de vista de técnico nunha industria alimentaria, pois poñoa desde que me levanto hasta que me deito e incluso en soños. Véndoa desde este punto de vista do ámbito técnico, non? Do que sería normativa, reglamentación, rexistros, requisitos, formatos, organismos, etc. Desde un punto de vista un poquinho máis coloquial, diferenciador de calidade, de cualidades, pois enfoco no produto final. O cliente a día de hoxe cada día está máis especializado, é máis exixente e tes que elaborar produtos para cumprir con esas necesidades do cliente. E por coñecervos un poquinho máis, contanos a historia da adega, cando nace e como é o traballo que facedes desde entón. A Adega Valdés, é unha adega familiar, nace no 2001. Pero, esta familia xa está arraigada no mundo vitivinícola desde anos atrás. Concretamente esta finca na que estamos, na que está a adega, por data dos anos 80, están explotando desde os 80. Mais ou menos que extensión ten? Extensión, a adega está manexando sobre 20 hectáreas de viñedo. Están casi todas nesta finca, pero, aparte hai uns viñedos máis pequenos no entorno. E que tipo de uva? Pois casi todo o albariño, que é o rei da zona. E, aparte, unha pouquiña cantidade de treixadura, de caíño blanco e de mencía. Como definirías os vosos viños? Pois, sobre todo, centrándonos no albariño, super frescos. Frescos con uns aromas estupendos, unha complexidade aromática moi boa e, sobre todo, destacar esa frescura, ese puntiño de acidez que teñen. Vos, como decía, contades co selo de Galicia Calidade. Por que credes que sodes merecedores dese selo? Pois, como te acabo de dicir, porque temos a calidade por diante desde o minuto cero, tanto na elaboración como na nosa filosofía de traballo. Cal é esa filosofía de traballo? Como é esa elaboración, o proceso para chegar a ese viño final? Pois conto-vos un pouco do que é a nosa elaboración. Digamos que é unha elaboración do estilo convencional, pero con pequenos toques etnolóxico-tecnolóxicos que nos realizamos, non? Facemos, por exemplo, unha maceración prefermentativa en frío para a extracción de aromas, sobre todo. Evidentemente, tras despalillar. Facemos prensado neumático, fermentación a temperatura controlada en depósitos de acero inoxidable, levadura seleccionada e pouco máis, clarificamos, filtración tangencial e daí a botella, da botella ás copas de cada unha nas súas casas. Alguén que aínda non probara nunca ningún dos vosos viños, por cal lle recomendarías comezar? Pois mira, sobre todo no día de hoxe, polo albariño Gundián, que este martes acaba de levar o recoñecemento a medalla de ouro na Festa do Albariño de Cambados. É un viño, xa che dixen antes, super fresco, cunhas características espectaculares e que recomendaría a todo o mundo. Aparte, pois, toda a gama Gundián, elaboramos tamén un mencía de Gundián, un espumoso Brut de albariño, o maior de Gundián, que é unha selección moi pequeniña, é un viño que leva un pequeno envellecemento en barrica. Pazo Viladomar, que é un blanco plurivarietal, feito con treixadura, caíño blanco e albariño, de aí, como che dicía antes, que temos treixadura e caíño no noso viñedo. Despois están outros albariños, como Xiradela, Señoría Orzadela, da Viña Galega, Inmortal. Esa é a nosa gama. Moi ben, xa falamos non un, sino que recomendamos todos. Sí, non sei eu, a hora de recomendar. Perfecto. Seguindo coas nosas preguntas con calidade, cal sería para ti o teu paraíso galego para perderte?
En Galicia, mira que non hai paraísos para perderse, eu creo que toda Galicia é un paraíso. Pero, pues, digo eu, xa que estamos aquí, por que non a comarca da Ulla? Eu, ainda que todavía non a conozo moi ben, estou aquí implantado desde fai pouco tempo, pero o pouco que conozco recomendaría, ou non? Unha zona no ámbito rural para descansar, para relaxarse, para visitar, con todos os viñedos, monumentos, pazos, o río Ulla, o Puente Bundián, a Festa do Viño, o Camiño de Santiago, hai moito que ver. Muchísimo, sí. E para acompañar ese viño, con que produto? Con que comida galega? Pois tamén, mira que non hai comidas en Galicia. Eu, por exemplo, particularmente son de cocido. Para acompañar, pois un gundián, por exemplo, o mellor poñería un pulpo. Polvo a feira. E, por último, onde máis dirías que ves a calidade en Galicia? Algo máis abstracto? Bueno, sobre todo, eu creo que no galego, non? Que é a nosa seña de identidade. Iso é impepinable. Pero, por que non nos produtos de Galicia? Galicia, pues, digamos que é un sitio único para elaborar todo tipo de produtos. De aí salen os produtos únicos e temos que defendelos e tirar por eles. Eso, desde logo. Moi ben, David, pois moitísimas grazas por esta entrevista. Animamos a todos a probar os vosos viños, ademais viños premiados. Moitas felicidades, por certo, por ese premio e que vaya todo moi ben. Moitas gracias. Take comfort in strangers, but I don't think it helps. If every fool wore a crown, I would be a king and not a clown, 'cause love came